Pues claro, hicimos trasladarnos, ¿no?, a Vigo a finales de los años 60. A finales de los años 60, ¿no? ¿Dónde estabas y qué cargo tenías? Bueno, eu estive ata o ano 1968, ata o verán de 1968, en Madrid, na Universidade de Madrid, na Escola Técnica Superior de Ingenieros Industriais. Eu xa era perito industrial, fun a estudiar estudios superiores, eso, en Madrid, e ali entrei no Partido Comunista, na Organización Universitaria do Partido Comunista de España. Logo, no verán do ano 68, volvín a Galicia, tamén porque, sendo un fillo, un traballador, eu tiña complicado pois, militar, estudiar, dar clases para sobrevivir, e, en fin, volvín aquí a Galicia, e nese verán, xa, coa xente moza, organizei unha levantada no mes de agosto ao xeneral Inés Tacano no Círculo Mercantil de Vigo, que foi o meu bautismo de fogo. Non? Entón, bueno, eu vim trasladado pola vía interna do partido, a organización de Vigo, do Partido Comunista de España, porque ata finais dese ano 1968 non fundamos en París o Partido Comunista de Galicia. E, bueno, a primeira responsabilidade que tive en Vigo foi organizar a xuventude comunista. Eu naquel momento pois, era un militante que estaba na dirección local do Partido Comunista en Vigo e xa digo, tiña esa responsabilidade concreta. E nese momento, que te atraía do PCO ou do PCG? Bueno, eu creo que unha xeneración de mozos universitarios e tamén o mesmo nas empresas, a xente máis nova entramos no Partido Comunista de España, porque era o único que loitaba contra a ditadura dun xeito aberto, non? Eu creo que ese é o secreto desa gran forza que o PC tiña tanto nas universidades como nas grandes fábricas en España, non? Levábamos a, pois eso, máis de 30 anos de dictadura e aparte da dimensión política agobiante que eso tiña, pois tiña unha dimensión vital que hoxe é moi difícil de ver, non? E é que a vida era moi gris, como o nodo, en branco e negro, non? A pesar de que a nosa xeneración, digamos que a xeneración do 68, pois tiñamos unhas boas perspectivas, por exemplo, profesionais, non? Porque éramos un poucos os que chegábamos á universidade, fillos de obreiros como a mí, menos, non? Entón, es que había saídas laborais as que quixéramos, non? Mira, con decirte que había 150.000 estudiantes en toda España universitarios e hoxe hai 1,5 millóns, non? É dicir, imaginadevos o elitista que era a universidade naqueles anos. E logo toparíamos empregos, e vos empregos, fácilmente, non? Pero había unha insatisfacción que compartíamos co resto de Europa e do mundo, non? Porque o 68 foi esa insatisfacción dunha xeneración nova, a pesar de vivir nun momento económico positivo no mundo occidental e de ser de constituir unha élite, digamos, ilustrada, de ser uns favorecidos pola sociedade, a maioría deles fillos de burgueses, etc. A pesar de eso, estábamos insatisfeitos. Falábase moito daquela de realizarse, non? Non nos sentíamos realizados. E menos en España, que vivíamos, claro, baixo o xugo dun regime caduco e indecente e intolerable para unha mocedade que quer aire que respirar, non? En Vigo era este mesmo ambiente, non? O mesmo ambiente, pero peor. Como decirche? Eu viña de Madrid á universidade e ali vivíamos as organizacións clandestinas, particularmente o Partido Comunista, que era a mayoritaria, pois a luz pública, poñamos cartéis, facíamos asambleas, creamos un sindicato democrático de estudiantes da Universidade de Madrid nunha época en que naturalmente eso estaba totalmente prohibido e actuábamos como
como si fuéramos legais a una propia universidad, o que o partido chamaba, o que salía creído aquellas zonas, a zonas de libertad. Entonces vas a provincias, como se decía en aquel entonces, ¿no? Y es todo mucho más gris. Yo diría que si es gris en general para toda España, en algunas capitales de provincia es negro, ¿no? Es decir, había muy poca movilización, mucho miedo, perspectivas de tipo de cualquier tipo, cultural, etcétera, menores, a pesar de que cuando yo llegué, se foran las forgas del año 62, yo estaba en Vigo, que era una capital, era y es la capital industrial de Galicia, pero vamos, xa che digo, fue un choque, ¿no? Porque pasamos de esa zona de libertad que era Universidad de Madrid, no año 68, a un país asfixiado, que donde se vivía igual que pues que nos años 40 o 50, hombre, con cierta mayoría económica como en el resto de España, pero donde se vivía igual, y también con una organización del partido muy pegada a una clandestinidad total y a un trabajo de aparato, sin experiencia en los movimientos sociales que fan frente a dictadura a luz pública, etc. No había experiencia, estaban en el año 68, faltaban 4 años para folga do 72. Entonces, claro, lo que luego pasaría con la juventud que se transformó en un que se fue hacia otros ámbitos ideológicos, pues en alguna medida pasó a mí también, ¿no? De que hubiera la universidad y de ese ambiente público no que se encadraba, digamos, en nuestro trabajo político a un lugar donde no había movimientos sociales realmente y se trabajaba más todo detrás do telón, pues sí, fue un poco sorprendente. De hecho, cuando yo organicé a levantada, o sea, en el Inestacano, o contacto meu con el comité local del partido me criticó, porque nada más llegando a Vigo, ya me hacía conocer por la policía. Cuando nos estábamos, cierto, nos detuvieron, pasamos por la comisaría, ellos ainda no sabían muy bien de mi actividad y las detenciones que tuviera en Madrid, porque la policía franquista en ese sentido era un desastre absoluto, es decir, no había conexión de datos, ¿no? Entonces no sabían quién era eu, pero sí que ya me ficharon nada más llegar al mes siguiente, ¿no? Y claro, recibí una reprimenda en ese sentido, porque hay que estar en la clandestinidad, en no darle posibilidades a la Brigada Político-Social para que nos localice, etc., ¿no? Pero bueno, de todas las maneras, de ahí, de esa levantada general en Estacano, pues salió un movimiento juvenil que luego tenía su importancia, no tema que nos ocupa en esta entrevista. Pero en esos 4 años sí que conseguides mucho apoyo social, ¿no? En esos 4 años sí que a gente se vuelca un poquito con movimiento. Sí, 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 sí. En Vigo xira todo alrededor del movimiento obreiro. Vigo participara de una manera importante, como otros núcleos obreiros en España franquista, las forgas iniciadas en Asturias, en el año 62. Se organiza comisión obreira en las empresas y un movimiento obreiro va increciendo, ¿no? Entre el año 68 y el año 1972, yo vuelvo a Vigo después de mi etapa en Ourense, donde con mis compañeros salí organizamos comisiones campesinas Ourense, que acabó, en fin, en una acción represiva terrible con torturas y malos tratos por parte del régimen. Y luego salí de cadea, estuve en Ourense, en Madrid, salí de cadea, volví a Ourense un tiempo y luego a Vigo, no año 72. Yo en ese momento ya era miembro del Comité Central del PC y tenía responsabilidad en Vigo de elevar a dirección desde el ámbito del partido del movimiento obreiro. De ahí, digamos, el papel que xogué na folga del 72, vamos. ¿Cómo se inicia esta folga? Bueno, como sabes, es una folga que yo con algún compañero, con Eduardo Fernández, sacamos
unha revista Vigo Obreiro, de Comisións Obreiras de Vigo, e ali analizaba eu como a folga de marzo en Ferrol, pola masacre dos traballadores en Ferrol, tivo inmediatamente unha reacción solidaria por parte das empresas de Vigo, e eso durou un tempo. E logo no análisis que facía na editorial de Vigo Obreiro decíamos que eso é a preparación para unha folga propia xeneral en Vigo. Eso en marzo e en setembro foi así. Por tanto, estábamos preparados. Cando en setembro empezaron con un conflito laboral en Citroën, os compañeiros Pontevedra e Bacariza que do partido ali en Citroën se viron comigo e me decían que eles tiñan posibilidad polo las convenio de laboral de facer unha folga en Citroën. E entón, bueno, dimos luz verde a esa folga sabendo de que podía ser o lume que fai prender o campo, non? Porque e así foi. Sabíamos que tiñamos unha folga xeral pendiente en Vigo. Despediron aos compañeiros que iniciaron a folga en Citroën e por solidariedade con eles paramos as fábricas de todo Vigo. E como sabes, esa folga durou dúas semanas e foi un modelo para algo que podía ser como facer unha folga xeral en réxime de dictadura, non? Un modelo universal, creo eu. Creo que funcionou moi ben con un sistema dun comité de folga xeral e dunha asamblea obreira que se fixo casi todos os días para donde os dirigentes sindicais, a maioría membros do partido, pois daban orientación sobre o que facer en cada día. Eu gardo daquela época un documento que aínda non publiquei, non? Pero é unha especie de diario da folga xeral donde analizo pois toda a información do comité de folga que nos xuntábamos pola mañán e logo ordenaba miñas ideas xunto coas informacións que tiñamos para facer a folga do comité de folga xeral pola tarde. Logo entraba no sistema do partido, do aparato do partido e esa mesma noite, de madrugada, se repartía, aparecía en todo Vigo. Entón, aí, en ese diario, vou contando que pasa cada día e como se toma, sobre todo, ao final, a decisión de volver a traballar, porque unha folga se mide o seu resultado, dunha folga se mide por como se sabe volver ao traballo. Hai que saber terminar unha folga, eso. E nese sentido tamén foi un modelo a folga xeral de Vigo, porque frente aos que decían que había que continuar en folga hasta que non quede ni un solo despedido, se impuso a decisión que xurde dos propios líderes sindicales e que eu asumía, con división de opinións no comité do partido, pero que eu personalmente, como responsable último do movimento obrero e do punto de vista político, asumía de que había que saber volver e seguir loitando e presionando para que readmitan os despedidos, porque non teníamos forza abondo para continuar indefinidamente en un contexto de ditadura unha folga xeral e podía ser moitísimo peor o resultado represivo, que xa era tremendo. A cidade estaba militarmente ocupada polos grupos de intervención rápida que tiñan as forzas, o Corpo de Seguridade do Estado, etc. Pasara moita xente pola comisaría, houbera malos tratos, incluso algo máis que malos tratos, en algún caso, e bueno, se seguiu adiante, mentras se pudo, e cando non se pudo, antes de que se rompera a unidade nas asambleas, tanto de fábrica como nas asambleas xeral local de Vigo, se acordou retirarse.
unha retirada a tempo e logo acabouse conseguindo a readmisión do despedido en moitos casos, desgraciadamente, anos despois, porque beneficiados pola amnistía do ano 77, no? O cual, que quer decir? Pois que hubo moitas situacións familiares e humanas pois de terribles, non? Porque de xente que non logrou traballo despois, noutras empresas, se pagou un precio grande. E un precio que pagou a clase obreira de Vigo na loita pola democracia, que non ten recoñecemento social algún, non? Decir, nese sentido, ás veces, con compañeiros de esos anos, non os que estábamos na dirección do movimento, senón, en fin, que aportaban desde outros niveis, etc., que non acaban de entender, ás veces, se mereceu a pena, claro, mereceu a pena, porque conseguiuse con todos esos movimentos sociais, con toda esa actividade antifranquista a luz pública, pois un tránsito da ditadura a democracia que resultaba impensable, considerando que esa folga xeral que fixemos en Vigo non se reproduzo no resto de España. É dicir, si no resto de España houbera unha folga xeral como a que hubo en Vigo, houbera caído a ditadura por la presión social dende a rúa. E non foi así, como sabemos todos, hubo que negociar cos sectores máis liberais do réxime franquista e de aí saliu unha transición que implicou a superación da ditadura, entramos nun réxime democrático, etc., e con determinados lagoas, defectos ou todo o que se lle queira, pero que 40 anos despois aí sigue, non? E a democracia en España pois terá unha calidad relativa, pero desde logo é forte, non? E iso é o maior orgullo que temos, os que loitamos naqueles movimentos políticos e sociais na última década da ditadura. E iso teñen claro, non solamente temos claro os dirigentes daquele entón, é que o teñen claro os traballadores de base. Eu tive a fortuna de ser, xa dixen, fillo de traballadores, non? Meu pai traballaba en Barreras, non? E cando o convencín para facer as súas memorias, o rapaz da aldea, se titulan, se ve moi claro como fai terminar a súa memoria no ano 76, o sea, facendo coincidir a súa subilación co inicio dos movimentos á cara á transición, á democracia, e con grande satisfacción, porque foi unha vitoria e tamén, dende o punto de vista dos obreros de base, se ve así, que supuso pagar un precio, pero tuvo un resultado moi positivo. Dádovos de conta que eu tuve un fillo, unha filla, que pudo facer unha carreira académica, profesional, etc., sin verse, sin que se viera truncada, como nos pasou a toda esa xeración que saímos da universidade nos anos 60, truncada por o réxime e porque non soportábamos, dende o punto de vista ético personal, non facer nada ante un réxime que era invivible, que era insoportable, sobre todo para a xente máis nova. Xa se encargaban eles de que ti mismo pois te radicalizaran na loita contra o réxime, non? Porque desde o momento que te presionaban incluso para topar traballo e para mil cousas, unha vez que estabas fichado, pois ti mismo por amor propio e por orgullo e convencido ademais que tiñamos razón na loita contra a ditadura, pois te afirmabas máis nas túas conviccións. E iso nos pasou a moitos, moitos centenares de miles, non? Hasta 4 millóns, creo eu, según os datos que se fixeron na época de Zapatero, que fomos, de alguna maneira, tocados pola represión nos últimos anos do franquismo. Imagínate, é unha minoría da sociedade española, pero unha minoría moi importante, que logo xogou un papel, como sabemos, moi importante na historia da democracia española. Non me refiro solo no Partido Comunista e etc., sino en general incluso nutrindo todos os partidos. É dicir, nese sentido, aí se creou... Carlos, digamos, pero sí que a folga, no, do 72 sí que foi... A forza foi a masa, non? Non foi en ningún momento unha folga violenta.
No, no, tiñamos como estrategia a estrategia do partido, que era producir un cambio pola vía da movilización social sin caer na violencia. Eso, como é sabido, dende que se acabou coa guerrilla a finais dos anos 40, se pasou a traballar dentro dos sindicatos verticais, a promover un movemento obrero, un movemento estudiantil, unha actividade sindical, unha actividade cultural, unha actividade política, sempre con medios pacíficos. E non é porque o dixéramos a dirección do movemento obreiro e a dirección do partido en Vigo, non, non, é que ademais era, digamos, a vontade da xente, senón a xente non saería á rúa, non? E saíamos á rúa, e saía das fábricas, e saía á rúa todos os días. Non solamente para participar na Asamblea Xeral de cada día, non? Sino para facer manifestacións, concentrándose nas fábricas, movéndose dunha fábrica a outra, facer grandes piquetes, non como agora, moverse dunha fábrica a outras para que paralicen, intentar paralizar o transporte público, facer cortes de tráfico, pero sempre pacíficos. A min me decía Baldino nunha mesa redonda que fixemos no Museo de Arte Contemporáneo de Vigo, me decía que insistira eu cando explicaba todo isto da folga dos 72 pouco nese carácter pacífico que tuvo o movemento. A verdade é que o dou por sabido, pero a mellor para a xeración máis nova non, non? É dicir, o que é significativo historicamente dos movementos sociais no final do franquismo é justamente ese carácter pacífico. Senón, simplemente estarías dándolle bazas á represión, que xa era forte. O sea, xa era forte. A min, cando nos prenderon os que estábamos organizando comisións campesiñas en Ourense, o tipo que me que un dos que foron a buscarme ao sitio onde vivía, unha vez que se enteraron onde vivía, estaban amartillando a pistola, cando nos era sabido hasta a propia Liga Político-Social, que non era alá moi moi lúcida intelectualmente, sabía que nos estábamos, nese caso, nun movemento contra a cuota empresarial da Seguridade Social Agraria, movilizándonos pacíficamente, pero nos detiñan con pistola en man. E logo nos trataban con torturas que non eran moi distintas que se facían no País Vasco contra a ETA. É dicir, nese sentido, había aí, digamos, unha desigualdade moi grande, é dicir, de xente pacífica que se está loitando contra a dictadura, facendo cousas, actividade sindical e política, que logo son legais nese momento. É dicir, todas as veces que pasei eu por comisaría e pola cadea, foi por actividades sindicais, ou por pertenecer a comisións obreiras, ou a comisións campesiñas, ou ao PC, non? É dicir, organizacións que hoxe en día son legais. Eso era o que facíamos. Solo por eso se nos prendía ou se nos mataba, coas masacres pois, en Ferrol, en Vitoria ou noutros lados, non? Ou nos torturaban, como foi no meu caso e de outros. Non sei se, Carlos, como has dicho tamén que era un pouco inicio, non sei se nos podes resumir brevemente que foi o que pasou en Ferrol. En perdón? En Ferrol. En Ferrol, en marzo, simplemente salieron os traballadores de Bazán en manifestación, como por un tema laboral, xa digo. O sea, por defender o punto de vista do traballador nun conflito laboral, matábante. E se montou a policía unha ametralladora nun lugar elevado e os ametrallou. E morreron tres, Daniel, perdón, dous, Daniel e Amador, feriron a Julio Neiros, un dirixente antigo de Comisións Obreiras e do partido de alí, de Bazán, e, bueno, inmediatamente se paralizou a cidade, non? Foi a primeira folga xeral local que houbo en Galicia, despois de tantos anos de dictadura, que tuvo inmediatamente a solidaridade de Vigo, e logo, como sabemos, en unhos meses despois, en setembro, se fixo unha parecida en Vigo, pero máis prolongada, máis organizada, e tamén orixinada nun conflito laboral. O sea, por que os traballadores xogan un papel tan importante na loita pola democracia no final do franquismo? Porque cando querían mellorar as súas condicións de vida, inmediatamente eran reprimidos, porque era ilegal facer folga, organizar un sindicato, pedir melloras laborais, era ilegal. Eso para unha persona
educada en democracia, formada, nacida en democracia, que no entendía, era ilegal. Y entonces, ¿por qué ellos se facían, salían a rúa contra a dictadura? Porque no lle deixaban, en primerísimo lugar, no lle deixaban mellorar as súas condicións laborais. Porque no mundo laboral, o traballador estaba inerme, es decir, no tenía capacidad de ninguna defensa, salvo o sindicato vertical, que como sabemos, los sindicatos verticales estaban empresarios y trabajadores al mismo tiempo. Es decir, que ahí se utilizaba las instalaciones del sindicato vertical para organizar un movimiento obreiro, pero no suponía una defensa clara. Para poder defenderse había que hacer asambleas, pero estaba prohibido. Había que hacer manifestaciones, pero estaba prohibido. Había que crear comisiones obreras, pero estaba prohibido. Y así es como los trabajadores se transforman, digamos, en la vanguardia de un movimiento democrático en España. Algo que, y de luego después de la transición, ninguém o reconoceu desde instancias oficiales y ninguém o agradeceu. Y cuando falo de los trabajadores, falo de los trabajadores normales. E nos, en ese sentido, o único que aportábamos, como foi na folga dos 72, é esa conexión entre as reivindicacións laborais e as reivindicacións políticas. É dicir, que iban xuntas, hoxe se poden separar, os sindicatos son independentes, os partidos, etc. Daquela era moi complicado, porque os que queríamos cambiar a dictadura pola democracia e os que queríamos... Os que querían as empresas moverse no ámbito exclusivamente sindical e mellorar as súas condicións de vida, nos atopábamos que era o mesmo. Que efectos que empezaban pedindo melloras laborais acababan no partido. E antes disso en Comisión Sobreira, non? E iso, esa é a cuestión, se politizaba todo de inmediato e se encargaba a represión de politizar todo de inmediato. E toda esta situación, non, tamén fai que un montón de chavales novos, ¿no?, de rapaces novos, entre o partido, ¿no? Sí, o partido se renova en toda España coa mocedade que están na universidade, activa na universidade, que están activa nas grandes fábricas, pero bueno, é unha característica histórica, unha invariante histórica, así, nun momento así de grandes cambios, sobre todo si hai riscos que afrontar, pois claro, é a xente máis nova a máis disposta, non? De feito, eu estou falando de todo eso, pero que eu tiña no ano 72 26 anos, non? E era membro do Comité Central do PCSA e os meus compañeiros, o Valdino era un pouco maior, pero era un 5 ou 8 anos maior, era o máis bello de todos eles, pero tiña 40 e pico anos. Tiña 40 anos, era o máis bello. Ademais, éramos xente moito, moito, moito máis nova, eran 20 añeiros, non? É dicir, que decirvos, naturalmente, cando se dan esas obras históricas, esos cambios históricos, é a xente nova que toma o mando, entre outras cousas, porque ademais estamos falando de España, e da España franquista, porque a xeneración maior, digamos que está moito máis tocada polo terror que implantou o franquismo dende o ano en Galicia dende o ano 1936, que incluso afecta a todo, afectou a todo, e de feito foi unha lousa que tivemos sempre os movimentos sociais antifranquista, de que había un sector xa de máis edad, etcétera, que non quería confrontarse coa dictadura. Se non houbera habido confrontación, logo non houbera sido posible esa negociación máis ou menos de igual a igual entre os que estaban na oposición e os que estaban no goberno. Digo máis ou menos porque, claro, teña máis forza, porque tiñan as forzas armadas e as forzas dos corpos de seguridade do Estado. Pero bueno, había unha presión exterior tamén e conseguimos o tránsito a democracia, que creo que foi un gran éxito nas condicións, na relación de forzas que existía naquel entón, que por moito que nos mobilizábamos, pois sempre era, pois eso, unha minoría, non sobrepasábamos os 4 millóns aos que fixen referencia, o sea, que a maioría da sociedade española non se mobilizaba, e aí o medo xogaba un papel, e xogou hasta o último momento. Eu creo que toda a xeración que viviu
a guerra e o primeiro franquismo non superou en toda a súa existencia o medo que creou ese xenocidio que fixeron de liquidar tantísima xente, hasta 130.000, que pensamos, os historiadores que piensan, historiadores que se dedican a memoria histórica, simplemente por pensar diferente, ou estar vinculados a ideoloxías ou organizacións que hoxe son legales. Creo un terror tremendo, que ese é o mérito da xeneración dos 68, non? Que superou ese medo e saliu a rúa contra a ditadura, non? pagando un precio. E históricamente falando, desde o punto de vista das familias afectadas ou dos que pois resultaban máis afectados por esa represión, pois bueno, pois eso, tivemos que aturalo, non? Pero desde o punto de vista global, pois mereceu a pena, por suposto. E como parte destos mozos, non? Pasa, non? De la loita obrera ao que é o PCR, ao que é a OMLE, o PCR e o GRAPO. Como é ese movimento? Bueno, teño unha visión sobre eso, digamos, un pouco externa das orixes do GRAPO en Vigo, ¿no? Pero tan directa, porque, como decía, a miña volta de Madrid, eu creía a mocedade comunista, e aí logo entraron os irmáns Collazo, conectaron con algún membro do partido, como Hierro, etcétera, de Barreras, e a crearon e entraron na ONGLE e logo no PCR e no GRAPO. Se di que hai un lugar común de como en Vigo había un movimento obreiro moi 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 forte, que entonces eso explica que nacera un grupo violento como GRAPO. E eu estou en contra de ese argumento. Como protagonista daqueles momentos, e tamén como historiador. É dicir, que hai que ver coa lupa o que pasou en Vigo. Porque en Vigo surdiu un grupo de obreros, non obreros reducido, pero que logo se uniu ao GRAPO, e non en Ferrol, que houve un movimento obrero moi forte, ou no Baixo Llobregat, que houve un momento moi forte, ou en Vitoria, que houve un momento moi forte. Por que en Vigo? Non será porque o movimento obrero en Vigo fora violento, así xa expliquei que era un movimento pacífico, non? Tanto desde o punto de vista dos dirigentes como desde o punto de vista dos traballadores, non? Pois simplemente porque en Vigo houve unha escisión política que deixou a esa mocedade que é un empecé a organizar entre o ano 60, entre o ano 68 e o ano 69, que foi cando a finais cando marchei para Orense. Neses dous anos organizei unha xuventude comunista que transformouse na organización máis numerosa dentro da organización local do PCG. Ali, bueno, a partir do 69 xa é o PCG, non? E o que pasou é que ese comité das xuntudes comunistas era xente moi activa, quería facer moitas cosas, e empezaron a criticar ao comité comarcal pola súa pasividade, diría eu. E entón, os primeiros desencontros foron por temas de funcionamento interno, non? No fondo, o Comité de Asuntos Comunistas quería sustituir ao Comité Comarcal para dirixilo todo. E o Comité Comarcal, naquel momento, eu, por desgracia, xa non estaba en Vigo, estaba en Ourense, en outras tarefas, etc. Non foi capaz de darlle un espacio a esa mocidade. Era un problema que tiña o PC en toda España, non? Entre a xeneración máis nova, que fraguada nos movimentos sociais, e as direccións locais máis fraguadas máis ben na clandestinidade e nos traballos de aparato e todo eso, non? Non foi un caso específico de Vigo. Entón non foron capaces, e un dos irmáns Collazo, Ángel Collazo, viu a verme a Ourense, non? E claro, porque eu era referencia deles, porque fora o que creara, fundar as
ese grupo de Asunto Comunista en Vigo, ¿no? A queixarse do comité local, de que non lle daban espacio, de que non facían nada, aparte de repartir as publicacións do partido, etc. Creo que era unha crítica, digamos, por parte deles excesiva, que se explica por ese afán dos mozos de máis alá, dos maiores, etc., que é moi natural. Eu lle aconsellei que tiveran paciencia, que dialogaran co comité, que traballar dentro do partido é fundamental, que hai que ser disciplinados, que etc. Pero poñía cara rara, notei eu que teñan algo raro, que teñan outras ideas na cabeza. Non me fixo ninguna crítica a Collazo a liña do partido en ese momento, podía te lo dito, e non me fixo ninguna crítica a liña do partido. Así foi, non? A seguinte noticia que tuve é que se foran, non? Eu creo que aí, por desgracia, hubo ese fallo por parte da organización local, que tampouco, que foi involuntario, porque quen podía pensar naquel momento que se iba a organización juvenil, pois podía acabar nun grupo terrorista, a verdad. Neso disculpo a meus compañeros, naquel momento eu non estaba en Vigo, que fora quen creara esa organización, e non supero darlle continuidade e espacio ao que surdiu dali. Entonces, a partir de ese momento, se produce un contacto, non sei donde, empezan a leer cousas da OMLE, e o capitán, o camarada Arenas, vai a Vigo e se reúne con eles. Aí está a clave de por que en Vigo surde esa organización que acaba, que sindicalmente se chama Organización Obreira, que acaba no grapo. Simplemente porque eran uns xóvenes fora da disciplina do PC, que tiñamos unha liña determinada, e que entonces estaban buscando un planteamento político no que aterrizar, ¿no? E dentro desa radicalidade propia da mocedade, nos, a xente moza que estaba no PC, se non fora pola bella dirección do PC experimentada, etc., pois non sei tamén onde acabaríamos, ¿no? Necesitábamos esa aportación de experiencia, porque non tiñamos formación ninguna, como lle pasou a estos mozos de Vigo. Non tiñan formación ninguna cando empezan, ¿no? Se acaso, como todos, a lectura, sobre todo de Lenin e todo eso, neste caso mal decididas por unha orientación política que reciben por parte do camarada Arenas, orientada dende o principio a vía armada. Entón, aí empezan a desenvolver un desacordo político co PC. Pero se hubieran seguido dentro do PC, non hubiera habido en Vigo un grupo terrorista que, bueno, a súa acción se desenvolveu en toda España, pero tamén en Vigo, por exemplo, a masacre do ataque a Buzón, perdón, o furgón militar. No, no, a furgoneta esa. Sí, o furgón blindado. A furgón blindado na carretera provincial. Probablemente o atentado máis sanguento e máis horroroso do grapo aquí, tuvieron que facer xente de Vigo que coñecían a zona, etc., ¿no? Entonces, nese sentido, eu creo que, históricamente falando, hai que deixar ao movemento obreiro fora de calquera responsabilidade histórica no nacemento do grupo do grapo en Vigo. De feito, eles logo perden, se tiñan algún apoio social con a organización obreira, ainda que participaran de unha maneira moi secundaria na folga xeral, pois tiñan xente en alguna fábrica, etc. Todo eso perderon cando pasaron ao grapo. E pasaron a nunha situación de aislamento social tamén en Vigo e en Galicia.
sabéis que la diferencia entre Ograpo y ETA es que ETA siempre tuvo un apoyo social importante y sin embargo Ograpo no creó ningún partido como el Ribatasuna ni cosa parecida, se aisló completamente de cualquier parte de la sociedad, incluso con parte de la sociedad que les decían defender, como son los trabajadores y todo eso. Entonces, nació así, fuera del movimiento obreiro, fuera del PC, y fuera de una sociedad como la de Vigo, que siguió desenvolviendo a su actividad democrática, de reivindicación sindical por vías pacíficas, etcétera, de una manera muy destacada, ¿no? Porque los 72 fue un comienzo, ¿no? Vigo hasta el día de hoy, luego es la ciudad donde hay más manifestaciones cada vez que pasa algo y donde en su momento, cuando fue a reconversión industrial, hubo más movilización del movimiento obreiro, o sea, seguimos su propio camino. Iniciado una coa folga do 72 que non ten nada que ver coa trayectoria deste grapo e destos. E que crees que hubiera hecho falta para que estos xóvenes se hubieran creado en OPC? Pois non sei, eu creo que máis comprensión e por parte da dirección local do partido, digo autocríticamente, máis comprensión, non se fixo o suficiente para que se sentieran a gusto dentro del partido, porque ya digo que este problema es un problema, salvo en la universidad, es un problema donde éramos todos mozos, es un problema general en toda España que tiene internamente el partido, problema entre la bella generación de la clandestinidad y la nueva generación del movimiento estudiantil y del nuevo movimiento obrero. Y aquí simplemente en Vigo no se sopo, creo. Que, bueno, insisto, eu disculparía tamén a meus camaradas en aquel momento en Vigo, porque quen podía pensar que o feito de que se fueran pois uns militantes, eso podía favorecer pois a un grupo terrorista como foi logo o Grapo, pois a verdad. Tamén, bueno, hubo aquí outros intentos, pero distintos, como foi de FRAP, como soy en algún momento pues sectores da UPG, como o caso de Moncho Reboiras e todo eso, etcétera, pero Galicia en general non favoreceu moito, non? Hubo hasta o exército guerrillero de Galicia Ceibe, movimentos posteriores, pero nunca tuveron moito seguimento o que se chamaban a vía armada en Galicia diferente, a diferencia non só do País Vasco, sino incluso tuvo menos que Cataluña e que outros lugares, ¿no? Sempre primaron máis as movilizacións e os movimentos que seguiron unha vía pacífica. E por que é tan importante a visita do camarada Arenas? Bueno, porque eso dá conexión e vamos a ver, a orientación política que eles non tiveron, como en un OPC a través de Santiago Carrillo, sobre todo, pero tamén en Galicia de Santiago Álvarez, de outros, etc. Pois para él foi Manuel Pérez, creo que sí, Manuel Pérez. Non, esa é a diferencia, cando empezas dependes moito de quen te apadrine, non? E neste caso, pois, un cambio aí, a máis bastante rápido, cando te estás formando, pois eres tamén moi vulnerable ás ideas que te meten. E esas ideas son do marxismo-leninismo, tal como entende a ONLE e o PCR, son mortais. Se pode utilizar ese término. O sea, que aí hai un problema na ideoloxía que leva non só a justificar o terrorismo, sino a facer o terrorismo. E que non é... non podemos adscribir a todos os que se reclaman do marxismo-leninismo ollo, porque hai grupos en España de eses anos un pouco posteriores, digamos, a máis nos anos 70, como foi a ORT, o PT, o MC, que tamén se consideraba marxista-leninista, seguiron se acaso unha línea máis maoísta, etcétera, pero non xeneraron ningún grupo armado, non?
Os únicos que o fixeron foi o Grapo e logo o Partido Marxista-Leninista, que do que saliu o FRAP. E nun momento dado, que o FRAP ao principio tamén non tiña esa definición pola vía armada. Entón, ese salto que se dá é un salto sobre todo ideolóxico. Eu sei que ás veces, por exemplo, en relación co País Vasco se dice criminal, se criminaliza. Naturalmente, a acción terrorista é terrible, ¿no? Porque se ten como objetivo, ademais, matar inocentes para crear un terror na sociedade, daí ven o término, e facilitar de esa maneira, digamos, concesións políticas, non? Ou unha maior represión que obrigue a seguir a vía armada a outros sectores da sociedade. Entón, nese sentido, hai que saber que non se trata de xente igual de delincuente que un que rouba ou que asesina, ¿no? Senón que rouban, tamén fan atracos e asesinan, por razóns de tipo ideolóxico. E se tú negas esa orixe ideolóxica, que non entendes nada. E cando o marxismo-leninismo se transforma nunha ideoloxía terrorista? Se transforma no momento en que, digamos, os medios e os fins entran nunha, se revolven de maneira que non se distingue como debe ser un de outro. É dicir, que para un medio, para un fin pacífico, se tú dis que estás disposto a utilizar a violencia, e faz un análisis equivocado, no sentido de que hai que utilizar a violencia para conseguir un fin, non a democracia, porque eles o que querían impoñer a dictadura ao proletariado, ¿no? Naturalmente, a partir de ese momento, todo vale. E se todo vale, tú te liberas, digamos, da contrición moral de que matas xente, e eso te ensinaron na túa casa que eso é malo, matar xente. Pero se tú tens unha ideoloxía moi simple, pero moi asentada, de que son sacrificios que hai que facer, sempre sacrificas aos outros, claro, inda que aos terroristas tamén lle toca morrer ás veces ou pasar pola prisión. Entón, se tú, desde o momento que aceptas eso, a partir de ese momento eres unha persona que perdes un grado de humanidade importante. Pero a orixe é ideolóxica, é dicir, e a cuestión está en como se traza esa estrategia de que hai que derrocar unha, o sea, que se pode derrocar pola violencia unha dictadura que demostrara sobradamente durante máis de 30 anos que tiña capacidade de reprimir calquer, digamos, foco violento que se creara, e iso ademais se demostrara entre o ano 45 e 48 coa guerrilla antifranquista, que chegou a ter unha enorme forza cando entraron miles polo val de Arán, etc. E un apoio social que non tivo para nada a guerrilla antifranquista que organizara o PC e outra organización, que non tivo para nada ni o FRAP ni o Grapo. E aí se demostrou claramente que nun contexto tan favorable como o fin da Segunda Guerra Mundial non había capacidade para derrocar por esa vía a dictadura. E a pesar de que había unha forza militar, como eran os guerrilleiros que estuveran na resistencia en toda Europa e que estaban dispostos a volver a España, e eran unos miles de guerrilleiros dispostos, ¿no? E iso ao final se deu un marcha atrás, como sabemos, aí xogou un papel importante Carrillo, se fixo os que ocuparon parte do Pirineo volver a Francia, etc., porque se fixo un cálculo que é o que fallou no Grapo e no FRAP. Un cálculo, e é que por esa vía, aparte do sacrificio que supón tamén para nós, non somos capaces de derrubar a dictadura. Hai que cambiar a unha liña máis pacífica de movilización social. E iso que se trataba de guerrilla, que guerrilla supón apoio social, etc. E non de terrorismo, porque o PC nunca, nese sentido, foi terrorista. E a guerrilla non foi terrorista de matar inocentes para provocar un efecto político. Nunca foi. Imagínate tú si matas a calquera que pasa pola rúa, ou porque é guardia civil, ou porque é político do PP, ou político do PSOE, ou calquera cousa. Imagínate tú que, ata que punto é unha estrategia
equivocada. Es decir, este horror ideológico de pensar que por la vía de la violencia se consiguen esos fines. Eso nada más. Y hacer un traslado de lo que fue la Revolución Rusa o la Revolución China o la Revolución Cubana a una situación como España. Hay incapacidad política para hacer un análisis y trazar una estrategia que pueda ser victoriosa, como fue la estrategia del PC de movilización por la democracia pacífica do conxunto da sociedade. Aí está o erro. Pero isto a lo mejor tamén tiene que ver, ¿no?, con la juventud de estos jóvenes que entran, la formación que tienen. ¿Cómo son los jóvenes, digamos, que empiezan a integrar el grapo? Los jóvenes, cando comenzan, son todos iguais, ¿no? Somos todos iguais. Jóvenes estudiantes universitarios, jóvenes trabajadores, etcétera. Con una capacidad de entrega idealista, como se puede decir, enorme, etcétera. Eu creo que o mellor da xeneración nova, ¿no? Es decir, o mellor da xeneración, e o máis estudioso, que eu era de moi bo expediente académico, e eso verifiquei na Universidade de Madrid, e o máis estudioso, que tamén sacrificamos pois deixar as veces sin acabar estudios universitarios, etcétera, por meterse nunha causa que nos parecía que merecía a pena para dedicar, digamos, o tempo que un tiña, incluso para superar os riscos que suponía a represión para calquera que quería organizar algunha actividade sindical ou política. Por lo tanto, a mocedade, como pasou en toda Europa na posguerra, que están a mocedade na resistencia, a mocedade sempre é a máis generosa, ¿no? A máis. Por lo tanto, nese sentido, creo que esos jóvenes que entran no grapo ou calquera organización non eran moi distintos que os que entran no PC ou noutros grupos de esquerda, incluso de grupos de extrema esquerda. A generosidade dunha juventud que o que quería é salir do régimen de dictadura e ir a un régime socialista, diríamos, ¿no? Que era o que nos unía a todo, a idea de ir cara a un régime socialista. E logo, pois, algúns eran máis estalinistas, como todos estes grupos marxistas-leninistas, e outros xa, dende o principio, éramos máis eurocomunistas. Queríamos un régime socialista que fora democrático, socialismo, libertade, como decía. Pero esos son diferencias que acaban sendo importantes, pero en orixe éramos todos parecidos, ¿no? Eu creo xóvenes que entregados a unha causa que ademais era moi necesaria tanto desde o punto de vista político como desde o punto de vista social. O que pasa é que un deriva a través da ideoloxía nun sentido ou noutro. A maioría de esa mocedade derivamos pola vía do PC e dos movimentos sociais na universidade e na fábrica maioritarios. Esa, a inmensa maioría. Eso que incluso dentro da extrema esquerda os que se dedican a vía armada, como Grapo, FRAP, etcétera, ETA, é unha pequena minoría. A maioría, incluso, da extrema esquerda, trotskista ou maoísta, non está pola vía armada. Estaban falando de sectores mínimos. E como son tan mínimos e están tan allados para conseguir certo protagonismo, pois acuden a acciones violentas que, como todos sabemos, inmediatamente teñen un eco tremendo. E iso conta tamén, porque conta tamén o ego dos propios participantes. Nos mesmos éramos mozos, pero tamén tiñamos o noso ego, a noso afán de protagonismo, etcétera, que é humanamente necesario incluso para entregarte a calquera actividade e máis aún a causa social, ¿no? Dios implicaos, etcétera, e claro, sentir a satisfacción de conseguir resultados. E claro, en vez de conseguir pola vía máis arriscada, porque te das a coñecer pola policía da movilización social pacífica, pois pola vía do terrorismo, pois claro, é moi enche máis as páxinas dos periódicos. Tamén se che collen, se tratan máis duramente, inda que no tema da tortura, eu son testemunha deso, non se tratan moi diferente, non nos trataban moi diferente, sobre todo as dirixentes, foras pola
foras do PC, foras de calquera grupo deste terrorista. Nese sentido non había diferencia, pero en fin, se corrían riscos. De feito, mataron a tiros a Abelardo Collazo en Vigo, ¿no? O cual, pues como a morte a tiros de Moncho Reboiras en Ferrol, ¿no? Pues é algo que por certo, hai que reivindicar que se estudie como parte da memoria histórica como se produceron estos asesinatos. Non solamente os mortos de Ferrol, sí, porque nos estamos contra o GAL, ¿no? Entonces, igual que contra ETA, no, o sistema non era matalos de maneira extrajudicial, o mismo podemos decir de, no caso de Moncho Reboira ou de Abelardo Collazo, ¿no? Porque había naturalmente a legal, e logo ademais como desenvolveron un traballo durante a transición e sendo xa legais as organizacións políticas, pois aí pode e debe actuar a xustiza nun momento dado para ver como se produciron non só os atentados do Grapo, que isto xa se está a facer, sino tamén como mataron a Abelardo Collazo. Claro, os que fomos compañeros no momento dado, pues sempre doi, ¿no? que ao final acaben matando un a tiros. Ainda que levara un camiño político equivocado en canto a táctica e estrategia e inhumano, ¿no? Porque tú non podes construir unha sociedade mellor matando xente. Inocente e non inocente. Así non se construye. Non se construye nada, sobre todo por a vía do terrorismo, que non é, non estamos falando como se dera unha historia insurreccións ou guerrillas, e non, por a vía do terrorismo, que elixir unha víctima, etc., pensando no efecto que iso pode ter na opinión pública e coa vana ilusión de que nun momento dado podan negociar contigo, como intentou ETA, pois unhas concesións políticas, cando é todo o contrario, co Grapo ni siquiera se chegou a negociar a que deixaran as armas, é dicir, que iso acabou se acaso de peor maneira que ETA. Porque logo, ademais, non no sé hasta que punto se van desvirtuando, ¿no?, un poquito esa ideología tamén, cando ya se pasa a la transición e se pasa un pouco a unha democracia. Como vives tú tamén este... Bueno, eso foi a parte que para os que vivimos aquela época máis difícil de asumir. Se acaso, no caso de ETA, está máis estudiado, non? Porque ETA mata moito máis en democracia que en dictadura. Cando foi o xuicio de Burgos, nos non mobilizamos en favor dos presos de ETA. Cando foi o de Humberto Baena, que era de Vigo, etc., nos mobilizamos en Vigo. Eu recordo que fixemos unha manifestación na carretera provincial, onde logo foi o atentado do Grapo por Humberto, non? A pesar de ser unha organización coas que non coincidíamos na súa estrategia política. Pero esa estrategia política en democracia sí que non ten sentido ningún, porque unha vez que os movimentos sociais e políticos antifranquistas temos posibilidad de traballar nas institucións democráticas abertamente, etc., pois naturalmente había que hai que seguir e conseguir o apoio da población para gañar unhas eleccións e ter un goberno de esquerdas, como xa temos agora, nun momento, ¿no? O se mismo, é dicir, que nese sentido ese había insistir na vía terrorista a esa inmediatamente, sobre todo, moito máis equivocado e moito peor. Por eso esa parte do Grapo, eu seguindo como todos pola prensa, dunha maneira con moita máis distancia, e creo que o que falábamos desa mocedad cando comeza, xenerosa e todo eso, eso desaparece moi pronto. E na parte do Grapo que ten que ver coas súas accións terroristas en democracia, aí realmente se usa, xa creo que non se pode falar dunha xuventude, digamos, que espontaneamente ten ideais, quere cousas positivas para os traballadores e todo eso. Creo que xa para calquera que tivera dous dedos de frente tiña que quedar claro
que estabas luchando contra la democracia que apoyábamos todos, no contra una dictadura, contra la democracia que apoyábamos todos. Y ahí, a partir de ahí, eso, digamos, se descompone hasta los 17 presos que teníamos, y a situación actual, donde a falta de autocrítica leva a que solamente Silva Sande se arrepentira dos erros cometidos y de ese error de estrategia y de las víctimas que produjo o grapo. Los restantes, 16, yo creo que siguen pensando, no sé, porque claro, siguen pensando que estuvo bien lo que hicieron, incluso mereceu tanto coste, no digo solo por las víctimas, sino también por ellos mismos, todo ese esfuerzo. Es decir, ¿cómo es que no hay autocrítica ninguna? Por lo menos en ETA hay cierto grado de autocrítica. Es que no hay una obliga de decirle a gente, nos equivocamos por esa vía. Conseguimos todo lo contrario. Recordade, cuando de Villaescusa, que durante la transición empezaron a desviarse completamente de cualquier vía racional, porque ellos hacían secuestros, mataban militares y policías para provocar un endurecimiento del régimen y más represión, y pensando, y vivían fuera de la realidad, pensando de que a gente también seguiría a vía armada. A gente, naturalmente, si hay más represión, todavía se refugia más en su casa, ¿no? Sería todo contrario, pero de manera involuntaria o voluntariamente, no lo sé, pues se falaba de infiltración policial, en fin, no sé yo qué pudo haber de eso de verdad, pero igual que con las Brigadas Rosas en Italia, aquí en la transición o grapo, realmente, quisieran o no, le fixeron o cardo gordo a ultradereita y a los sectores militares que no querían que España transitara cara a democracia, con cual, fíjate a dónde llegamos. Ya no digo desde el punto de vista humano, dos muertos inocentes que provocaron él, sino desde el punto de vista de la estrategia política. Es decir, que hasta qué punto, digamos, un ADN ideológico equivocado puede conter ese, favorecer ese cáncer que es el terrorismo, en una organización que para nada puede reivindicarse históricamente hablando, ni no es ejército republicano, ni una guerrilla, ni una resistencia, ni para nada, que no tiene nada que ver con el tema del terrorismo individualizado que practicó o Grapo y otro grupo. Estamos esperando esas dos cosas. Primero, que se investigue pues el asesinato de Abelardo Collazo, y que sus compañeros hagan autocrítica y que se pregunten si pagó la pena tanto sacrificio, tantos inocentes muertos por la man de ellos, y también los muertos y los años de cárcel que tuvieron que pasar, que tienen que pasar los que están en una cadena. Pues yo creo que ya...